E do Corvo tampouco. Conta. No. Sentamos por aquí un pouco. Estou cansada. Ai. Bueno, que falouche outro ou que? A mí. Que pasou? Que tes que contar? Deixa que te leves sempre comigo. Que che dixo? Deixa que te leves sempre comigo. Iso é o que eu creo que significa. Supoño. Que lle vas dicir? A ver. Non sei. Envíolle fotos. Todas o fan. A ver, eu fíxeno. Eu fíxeno. Eu tamén o fixen. A ver, todo o mundo di que o fai, pero non sei, pareceme raro. Non credes? Son probas de amor. Se non o faz, eles dubidan. Eu quero. Entón faino. Claro, faino. Pois fai, non envías? Va, Envías. Veña. Sí? Envías fotos. Para él, A ver. adxuntar fotos. A ver as fotos. ¡Qué guapa! Vale. Asunto eu, claro. Letras mayúsculas. E cariña feliz. Cariña feliz. Cariña Claro. feliz. Cariña feliz. Enviar. Non mo creo. Chegoulle. Sí. A ver. Queredes que vos conte un segredo? Sí. Eso non se cree ninguén. Veña, o. Non me credes? É moita muller pa ti. Se non és máis que un fantasma. Teño fotos. Probas. Máis fotos. Mais Máis probas. Para eles. Asunto ti. Completamente espida. Adxuntar fotos. Enviar. Buenísima, campeón. Ei, que pasa? Espera un momento, Carla. Como que agora vimos? Que pasa? Están as fotos de Carla por toda la red. Toda clase. Os de cuarto. Os de cuarto. Que pasa? Pero... Segundos e terceiros teñen todos. Comparte. Eso. Like. Facemos un collage. Como se lle ocorre? No. Espectacular.